O pasado 27 de febreiro celebrouse en Santiago a final das Olimpiadas de Física de Galicia. Nelas participaron 150 alumnos de varios institutos galegos. O ouro e o bronce quedaron na Estrada, no Instituto Manuel García Barros. A prata levouna un rapaz do Colexio de Peleteiro. A clave do éxito destes rapaces, a curiosidade pola materia, a constancia no traballo e, por suposto, os coñecementos que lle transmite o seu profesor Augusto Otero. Hai que dicir que o noso profesor é moi bo e preocúpase moito por nós. Deunos moitísimo material para traballar e, claro, hai que ter interese para miralo. Danos sempre moito material e, se nos apetece, podémoslo mirar. Houve que traballar bastante. E, por exemplo, ele tamén nos dou unhas clases extra para prepararnos para os contidos que ainda non miramos no curso. Que demos. Sí, precisamente. Isto é da parte de óptica xeométrica. Ainda non se vira no curso cando se realizou a prova. Tivo no que adiantar antes da prova. Isto trátase da marcha de raios ante unha lente. Isto representa un obxecto, esta flecha. Cando o obxecto se pon diante dunha lente, como pode ser dunha gafa ou de algo así, pois prodúcese a refracción e xenérase unha imaxe diferente. Pode ampliarse, reducirse, darse a volta. En este caso, esta imaxe actúa ante outra segunda lente, o que fai é que se proxecte outra imaxe. Ao final, a imaxe resultante son dúas lentes. En microscopios, en calquera lente que se utilice, pois modifícase a imaxe. Lupas binoculares. Cas ecuacións podese calcular e despois tamén se pode facer mediante dibuixo gráficamente, trazando rayos de trayectorias conocidas. Obtense a imaxe. Isto non entrou moito na Olimpiada, só había unha cuestión, pero pois eu vou facer algo que teña que ver con física e matemáticas, debuxo técnico. Entón, ainda non teño moi claro, pero tiña pensado algo así como arquitectura ou unha enxeñería industrial, por exemplo, ou incluso podría facer física. Eso ainda non o teño decidido de todo. Eu tamén teño pensado facer algo aplicado ás ciencias, sempre. Entón, unha enxeñería de camiños ou tamén unha industrial, depende tamén de como vai o curso. Que edades tendes? 17 anos. O ter esta afinidade tamén fai que na clase atendas máis, entón sempre che quedan máis cousas e tens que estudar menos estas asignaturas. O profesor é moi bo, todo hai que dicilo, explica moi ben, danos moito material para prepararnos. Os profesores do instituto, tanto Augusto Otero como Jesús Palacios, son bastantes bons nestas materias. O 24 e 25 de abril viaxarán a Pamplona para participar no Campeonato Nacional. Representarán a Universidade de Santiago e, polo tanto, a toda Galicia. De seguro que, visto o visto, deixarán o listón moi alto.